rapaces e rapazas, hoxe imos falar sobre un tema que nos propuxo a tecnóloga Flor. Imos falar sobre as enerxías renovables e non renovables. E vamos empezar cas renovables. E eu estou totalmente a favor, xa que son fontes inesgotables e son moito menos contaminantes cas non renovables. Actualmente temos a forza mareomotriz, que é unha enerxía que está en expansión, por exemplo, a marítima. E na miña opinión vexo moi útil. Que opinades? Dende o meu punto de vista, creo que as estamos mal utilizando, porque consumimos máis das que producimos. Entón, teñenos que exportar enerxía de outros países, e por iso non temos unha gran dependencia no noso. E ti, contame por que estás a favor. Eu estou a favor delas porque, a diferencia das combustibles fósiles que só se encontran en zonas determinadas, estas enerxías están dispoñibles en maior e menor medida en todo o mundo. É unha vantaxe moi importante e o seu lixeiro impacto medioambiental. E agora vamos cas non renovables. Eu, dende a miña humilde opinión, estou totalmente en contra das enerxías non renovables, porque aínda que estén presentes na natureza, non poden ser renovadas co paso do tempo, xa que son de orixe animal e vegetal e requiren millóns de anos para formarse na natureza. Pois eu estou totalmente en contra contigo, porque estou a favor destas enerxías. Son frecuentemente usadas polo ser humano, e isto é unha ventaxa, porque a tecnoloxía e a infraestructura xa están adaptándose ao ser humano. Ademais, en comparación coas renovables, son máis baratas. E que non se nos olvide que o petróleo xera moitos combustibles, como por exemplo o gas natural. Eu penso que tens que ter en conta que non son renovables e algún día esgotaranse, e a queima de combustible xera contaminación do aire, perxudicando a saúde, e estas contaminacións xeran un efecto invernadoiro e o quentamento global. E aínda así por encima teñen que ser almacenadas con extremo coidado.